estando por aquí, levamos séculos aquí, neste sen norte, con esta fala e este ser, con este eterno escurecer, con esta noite. Vimos do fondo devagar, sen intención de renunciar ás madrugadas, e seguiremos por aquí, eternamente por aquí, fato de mentes saluadas. O son da Kenya, con letra e música de Mini, co papel protagonista de Mini e Mero, constitúen a porta perfecta para abrir a nosa historia e contar con imaxes e con voz, con testemunhas e con cancións, o rexurdir, o renacer da canción galega na nosa terra, con visión e atención especial ás terras lucenses, onde a comezos dos anos 70 comezou un dos brotes senlleiros da historia moderna da canción galega. Parecían xurdir da escuridade, da nada, e, sin embargo, os cantores que levaban Galicia no corazón e nos beizos eran herdeiros de séculos de cultura, de música e de poesía, gardadas na memoria colectiva, agardando polo mellor momento para nacer nun novo renacemento. Galicia cantou, mas que tocou, porque non tiña realmente diñeiro para comprar instrumentos, pero además disso, os instrumentos que usaba eran sencillamente os de traballo, además da pandeira e a pandereta que se tiran sempre, pois toda a percusión naceu un poquinho na base do pueblo, desde uns sachos con que se mentaban os froitos, para tomar depois ou sencillamente un aparato da cociña, que é unha sartén, que facían ruido para marcar o ritmo un poquinho, na música popular. Pervivían fórmulas que a tradición acreditara, que a sociedade valoraba, que o poder toleraba. Fórmulas que se chamaban coros e danzas, grupos folclóricos, bandas de música, orquestras populares, que nos anos 60 evolucionaron e deron á historia nomes de grupos como Los Españoles, Los Tamara, Los Players ou Los Sprinters, que tímidamente ao comezo e firmemente despois cantaron temas de contido galego en idioma galego. E aquí estaremos ao final en pé de matria comunal. Escoitábamos música sudamericana, pop, rock, folk, en emisoras de onda media, de vinilos gravados por discográficas multinacionais. A lingua era o castelán, o inglés, o francés, o italiano. Aparece un movemento en Cataluña que reivindica o uso do catalán para a canción, ao mesmo tempo que denuncia injustizas da ditadura franquista. É a nova canción, e para gravar esas cancións xurde a discográfica Edixa. E nos anos 70 a música eclosionou, estoupou por toda Galicia con formas e textos especialmente dirixidos á xente nova para concienciala dunha situación e dun país, para dicirlle aos mozos con voces como as súas que Galicia quería vivir a través da canción, que pola música e a palabra quería facer constar que Galicia estaba viva. Naquela época o máis importante era que éramos novos e estábamos vivos. A partir de aí eu penso que nós estábamos tamén dentro dunha corriente xeralizada. O que estaba a pasar na Galiza era o que estaba a pasar, eu creo que no mundo inteiro. Porque nós viñamos, a maioría de nós, pois a parte da confusión na que vivíamos, a confusión cultural, estábamos influídos tamén, pois, eso, polo mundo do rock. Eu creo que en todas as partes empezaron a agromar cantautores, desde Joan Baez, Yupanqui, Víctor Jara, etc. E aquí na Galiza, pois, nun momento dado, eu penso que todos os novos empezamos a facer os nosos primeiros poemas. Eses poemas, pois, algúns, pois,
parecenos que tiña música, poñían morlle música, pero apareceu un fenómeno que eu creo que foi o máis forte no seu momento, que foi o da nova cançó. O da nova cançó, pois, era un fenómeno catalán ou, bueno, tamén hai que considerar o valenciano pola parte que lles tocou a certos cantautores daquela zona. E aquí na Galiza, pois, houve moita xente que cantaba, pero de repente callou nun colectivo que foi o Voces Ceibes, que nos primeiros tempos a min a impresión que me causaba era que era un pouco unha prolongación en galego do fenómeno da nova cançó. Para min, naquel momento, e digo para min e para moitos máis, había un problema de identidade, de restitución, de autoestima, de ser, porque parecía que non tiñamos entidade. Eu sempre comento que a fala, para min era a fala. Tardei moitos anos en saber que esa fala tiña un nome e que era un idioma. A canción para min era un medio fundamental de despertar a conciencia de ser e a conciencia de existir nun pobo e a necesidade dun país, non? E para min iso seguiu sendo sempre, o sea, fun sempre defensor desas tendencias, pois claro, con tintes de político, si queres, non? De achegarse máis a un que a outro, pero, bueno, en definitiva era buscar sempre esa esencia e buscar sempre ese país que non tiñamos, non? Que non tiñamos, que nos negaban. Daquela aínda se escoitaban nas romerías os cantos dos cegos, herdeiros certos dos antigos xograres, únicas testemuñas doutros tempos e transmisores dunha palabra e dun xeito de decila. A música dos cegos é unha música de clase, sobre todo nos últimos tempos, de desconsideración. As clases ricas e pudientes pois miraban por riba do ombreiro a toda esta xente e a xente que os escoitaba. Non se percataron de que eran os últimos trovadores medievais que tanto pulo deron á cultura non só lingüística do país, sino tamén musical. Os Cantares de Cegos son canción absolutamente marxinal, canción que ademais a maior parte da xente é aquel rin-tin-tin dos Cantares de Cego, pero que nós descubrimos, sobre todo, o primeiro descubrimento que se fai é con Santalices, é Fuxan Gravo. É certo que Miro Casabella está xa cantando o de Castrelos do Miño, pero pouco máis. E posteriormente, cando Fuxan vai costa arriba ou costa abaixo cara a reivindicación do país, é cando incluímos a xeito de Cego veña a decir o que xa dixo o tío Marcos da Portela, aquel cantar de cego reivindicativo pola cuestión agraria, e cando xa se van incluindo máis cantares de cego. A música que nace desde o máis profundo, desde o máis marxinal e máis baixo do país, desde a xente máis popular, máis de raíz. E entonces nós tomámoslo como, ás veces como revanche. Eu recordo gozar enormemente en algúns medios que cantaba Fuxan, e gozar enormemente vendo a cara de repelús que poñían certa xente señoritinga, que admitía lo del gallego de milagro, pero que cando lle cantabas un cantar de cego destrozábala, porque aquelo era xa, decir, estes tíos, como cando falabas galego e falabas con geada ou con seseo, decir, hombre, que hables gallego está bien, pero desa maneira tan aldeana, pois isto, gozabas tremendamente cando cantabas unha copla de cego e vías a xente túa, a xente do común, a xente da aldea, gozar tremendamente, e vías os outros que despreciaban todo isto, sabes, remexerse no asiento e te dicías, leña, coño, leña. Os cancioneiros proclamaban que este país tiña un idioma e tivera canción propia. Evaligay, Casto San Pedro, Torner, Eladio Rodríguez, Xaquín Lourenzo ou Pérez Ballesteros rescataron a memoria dun tempo tan rico e tan vivo. E a xente cantaba en galego nas casas, nas romarías, nas festas, cancións doces, queixosas, folclóricas. Aínda duraba a longa posguerra e a implícita prohibición do galego pesaba nos ánimos e nas ánimas. Galicia comezaba a recobrar a súa voz cantora, pero sin ser aínda consciente
colectivamente do seu poderío, da súa existencia, da súa esencia. Faltaba un compromiso co país e coa xente. Faltaba que a canción collese forza, que acadase conciencia do seu papel e pasase a ser emblema, bandeira e corazón. Seguían con forza as bandas e as corais, pero delas despréndense os chamados grupos ou conxuntos que aunaban música e voz, apoiados nas novas técnicas, divulgados polos novos medios de comunicación, recibidos con entusiasmo pola xente moza que agardaba por unha expresión diferente, total e libre. E se o moderno en toda Europa era cantar en inglés, nas nacionalidades do Estado español, os mozos descubriron que, como dixo Novoneira de Galicia, a canción podía ser outra cousa. E foi outra cousa, mesmo apoiada no empuxe que viña de fora, das letras que viñan de fora, das músicas e dos instrumentos que de fora nos invadían a través da radio e da televisión. No ano 1967, Raimón dá un concerto en Santiago e a súa canción Al vent trae ventos novos para Galicia, porque aos poucos meses xurde o movemento Voces Ceibes. Estamos no ano 1968, existen eses movementos pola defensa dos dereitos civís en Estados Unidos, existen esas manifestacións en contra da guerra do Vietnam e hai dous cantores, son Donovan e Joan Baez. En Galicia, os estudiantes andan en folgas, en manifestacións, en peches, son detidos, tamén multados, e son precisamente estudiantes da Facultade de Santiago de Compostela os que forman ese grupo de Voces Ceibes. Reivindican o uso do galego para a canción e para todos os usos tamén en Galicia, e rescatan poemas dos nosos poetas os que musican. E temos o exemplo, por exemplo, dun dos primeiros discos que aparece de Benedicto, Eu son a voz do pobo, un poema de Lois Diéguez. Tamén no seu primeiro disco aparece outro poema de Lois Diéguez, no Vietnam. Pódese caracterizar esa vida de Voces Ceibes como de censuras, de censura forte, de pouca emisión nas emisoras de radio das súas cancións e tamén de prohibición de recitais en algúns casos unha hora antes do inicio. Eu penso que chegou o momento, levaba sometida por outra música allea, por outras razóns alleas, por políticas desestabilizadoras e anegadoras da idea. E entonces, nós que nacemos un pouco antes, empezamos a ter uso de razón aí, dámonos conta de que quedan cousas moi desfiañadas na sección femenina, de danzas moi precipitadas, de cousas que prácticamente non reivindican nada, únicamente coan alá no fondo unha certa sonoridade de país, porque utilizan a gaita, porque utilizan uns traxes un pouco sacados de quicio tamén, uns ritmos, xa digo, moi precipitados e non feitos en razón de ser, de ben ser. Aparecen músicos de orquesta que no medio de algunha canción meten unha copla galega, que empezan a meter pequenas anécdotas. Aparecen os Tamara, os satélites, que de vez en cando, anecdóticamente, no medio do seu repertorio meten unha canción que resulta que é unha canción de curros, que ten algo de mensaxe distinta. Pois a raíz de todo o que acontecía socialmente e dende a universidade, no ano 67, a partir do 67, é cando comezaron a nacer, digamos, unhos movimentos, unhas circunstancias, unhos lugares, xente inqueda que quería facer cousas dentro da música. Ou máis que dentro da música, un xeito de protestar. Usaba as guitarras, evidentemente, que era o instrumento que posteriormente chegou a ser máis universal. Canción galega con guitarras, bueno, pois hai que considerala como tal,
porque naceu a partir daquela. Polo ano 69, na emisora de Radio Popular de Lugo e por iniciativa de Manolo Lombao, xuntáronse por primeira vez o grupo Voces Ceibes. Xa estaban creados Benedito, Viviano, Xerardo Moscoso, Vicente Araguas, estaban xa por aí metidos. Eu entendo que digamos que esos son os primeiros momentos da canción galega e a partir de aí naceu un movimento popular. Entón hai unha novidade que acontece a fins dos anos 60, comezos dos 70, que é a irrupción do idioma en ámbitos que ata daquela non parecía que non estaba, polo menos aparentemente, presente. Entón, no ámbito da modernidade, aparece unha cousa que é a irrupción do folk, do fenómeno folk, por unha banda, e por outra banda o que era a música ou a canción de interese social, a que se chamaba daquela canción protesta. Foi un pouco unha confluencia deses dous factores o que houve no momento en que se pode dicir que eu chego á música. Entón eu empezo no ámbito da música no ano 70, un dúo que había en Lugo, que éramos dous rapaces, un deles tiña 13 anos, Rodrigo Romané, outro era eu, tiña 16, e un dúo que se chamaba Ideales. Non éramos un dúo de canción galega, pero cantábamos canción galega. Cantábamos un pouco de todo, e dentro da canción galega un dos aspectos importantes era a musicalización de poetas galegos que eran contemporáneos do século XIX e do século XX. Este dúo despois converteuse en trío, entrou Paco Nieto, e despois entrou outra persoa, Tomás Turbón, e despois Elisa Iglesias, e pasou a chamarse Sendas del Folk. Sendas del Folk, un grupo que, se non lembro mal, debeu estar activo máis ou menos ata o ano 71-72. Todo isto foi unha eclosión importante que se notou sobre todo nos seguintes anos. Estaba ata un certo punto vinculada a movementos de oposición política ao franquismo, desde ámbito galeguista, nacionalista, desde ámbito tamén de centro-esquerda, de esquerda, pero non só a iso, porque hai que lembrar que tamén é a época na que aparecen fenómenos como, por exemplo, Juan Pardo, que canta en galego, Andrés do Barro e outros que conseguen un éxito comercial importante fora de Lugo, pero que tiveron evidentemente tamén un impacto aquí a efectos de recepción. É ben certo que o punto de partida daquela evolución, que foi unha revolución, foron Voces Ceibes e nomes para a historia como Xavier, Benedito, Araguas, Xerardo Moscoso, Guillermo Rojo, Miro Casabella e Suso Bahamonde ou Xulio Formoso. De todos aqueles que forman xa parte da nosa historia musical, o único en activo é o lucense de Valadouro, Miro Casabella. Eu tomo conciencia de galego, de sentirme galego moi cedo. É unha idade de uns, eu teria 10, 11 anos, e naquel momento tamén sinto a necesidade de empezar a cantar. E de empezar a cantar cousas que primeiro eran cancións populares, cos amigos, cos compañeiros, tiña dous amigos ali no meu pobo, que aprendimos a tocar xuntos, non? Aprendimos a tocar, eu aprendín a tocar guitarra con un médico que había ali, que se chamaba José Mel, que foi republicano, estuvera incluso condenado a morte, tuvera presidio, e logo quedou de médico ali, de médico en Ferreiro de Valadouro. Pero en Barcelona, que vou aos 16 anos, cando empezo a vincularme xa con unha canción, a canción máis de autor, non? A canción de, conocín os cantores catalás primeiro de ouvida, non? O sea, de ouvilos na radio, eu escoitaba radio, escoitaba a Serrat, escoitaba a Pi de la Serra, escoitaba a Raimón, escoitaba... E aos 17 anos vou por primeira vez a un recital de canción catalana, que se facía na plaza de touros de, creo que era das Arenas, e ali estaban todos os cantores catalás, Enric Barbá, Guillermina Mota, Raimón, Pi de la Serra, bueno, casi todos os dos Eches Uchas, non? Para min aquelo pois foi un camiño importante, era o ano 68 cando facía
esta primeira grabación era un camiño novo que se abría, que tiña moitas esperanzas e que había moitas posibilidades de espallar a música e a canción, que en definitiva é que pretendía eu naquel momento. Voces Ceibes era o grupo que eu me vinculei no ano 68, pois tiña unhas líneas moi marcadas de totalmente afastarse do que era a música popular. A música popular estaba en mans da sección femenina, estaba en mans de outro tipo de xente que a estaba manipulando e que a utilizaban dunha forma determinada para proselitista e para adormecer, digamos, a conciencia nacional galega, non? Despois ven o movimento popular da canción galega, que xa é unha cousa, é un movimento onde aparecen todos os cantores e músicos que querían integrarse dentro desa nova idea de facer canción. A canción e a música xa tiña tintes populares, o popular era un factor importantísimo, os instrumentos, as formas e tal, era un factor fundamental. Aquelas Ceibes voces formaban un grupo xenuinamente galego, aínda que de orixe varia. Cantaban porque lle lo pedía o corpo, porque lle lo pedía o país, sabendo que entraban nun mundo diferente, sabendo que estaban facendo diferente o seu mundo que xa nunca volvería a ser o de antes. Abrían as portas dun xeito de sentir e de expresarse. Sentíanse voces Ceibes ao servizo dun país. Tomaban razón de ser e excelente exemplo de Cataluña e do País Vasco. No País Vasco, dos cantautores novos que xurdían con forza. De Cataluña, da chamada nova cançó catalana, que foi para Galicia o xermolo do que aquí ia acontecer. E aínda que en Cataluña a burguesía falaba maioritariamente catalán, mentres que a galega o facía en castelán, foi unha excelente referencia e resultou un movemento imparable. Para min foi un descubrimento todo o mundo da nosa lírica medieval. Eu sigo dicindo que non é lírica medieval galaico-portuguesa, é lírica medieval galaica. Cando todo isto se empezou, todo este fenómeno empezou a nacer, non existía Portugal. Portugal formaba parte da Galiza. E ainda cando a Galiza deixou de formar parte de Portugal, culturalmente non houbera aínda secesión algunha. Portugal, por lo tanto, era lírica galaica. Esa lírica galaica, cando empezamos con nosas cancións, eu descubrín que, claro, todo o que estábamos a facer nós, nesa mal chamada canción protesta, eu penso que era canción de denuncia, eso xa fixeron os nosos devanceiros e as mil maravillas nesas cantigas de escarnio e maldicer, que van desde unha sátira moral retranqueira, sensible hasta os maiores excesos nos aspectos do escarnio e da crítica e da sátira. Cando foi da forza da música popular galega, pois estuvo un pouquiño máis de xente que saliu dos seminarios. Os seminarios tiñamos unha ventaxa enorme, eu empecé no 46, pero nos daban nada menos que media hora de música diaria. Durante 12 anos, pois hai materia, hai tempo suficiente para estudiar non só gregorianos, senón tamén toda a música popular. Pois nesa etapa quizá foron onde empezaron a descubrir xente que saliu dos seminarios, sobre todo dos seminarios de Lugo, de Mondoñedo, tamén de Santiago, pois xente que preparada e aficionada que empezaron a animar a que o pueblo seguise cantando. Entón, a influencia da Iglesia foi neste sentido ao principio e tamén despois ao paso do tempo. Da Iglesia naceron xente recompiladora e xente que traballou, quizás non por o seu conocemento de música para a afición, porque traballaron neso. Un pouco, a miña vida foi un pouco nese sentido. Eu fui dunha familia que había músicos. Eu tiña 2 tíos pola parte da nai, músicos, e 2 tamén pola parte do pai. Había bandas de música en todos os povos. Había as costureiras e xastres que mandaban polas casas que tamén cantaban. E, por exemplo, presumo un poquinho de vivir aquela etapa en que se cantaba, tanto arando como nas acudas, como nas segas, nas rogas, a xente cantaba en todos os sentidos. No ano 1952, o Seminario de Lugo publicou un folletiño con as 50, 60 cancións populares, a multicopista, un pouco de extraperlo, porque incluso as cancións foronse perdendo.
Despois disso tamén, do seminario salieron directoras dos coros e corales e orfeóns da comarca todo. Diríamos, do seminario de Lugo salieron polo menos uns 20 directores, alá polos anos 50 e 60, e tamén do Mondoñedo uns cuantos. O momento inicial en Galicia marcouno a actuación de Raimon en Santiago en 1967. Desa actuación xorde a iniciativa da nova canción en Galicia. E o primeiro recital ia celebrarse en Lugo o 30 de marzo de 1968 na Escola de Peritos organizado por Xesús Alonso Montero, pero non puido ser. A autoridade competente, o gobernador civil, prohibiu a celebración do acto. A estrea de Voces Ceibes celebrouse pouco despois en Santiago de Compostela. Foi un fenómeno social que durou apenas 5 anos, pero Galicia foi consciente de que remataba unha época e comezaba outra que ia ser moi diferente. A canción galega significaba aire fresco, apertura, liberdade, todo o que unha mocidade necesitaba, quería, naquel agoniar dunha longa dictadura. Por iso, Raimundo Patiño, Méndez Ferrín, Alfredo Conde, Fernández Albor, Manuel María ou Salvador García Bodaño comprenderon e apoyaron o novo tempo marcado pola palabra feita canción. Que ese mítico, en algúns aspectos, 1968, no que explosionan moitas culturas e unha rebeldía real, sobre todo na parte nova das distintas sociedades que se rebelan un pouco contra un sistema moi afogante que hai nesa etapa. Era o momento de recuperar a voz e había por historia, desde as cantigas de escarnio, de maldicer, da Galicia, diría eu, pois había xa formado no noso país unha cultura moi viva, unha cultura que fora silenciada precisamente ca Guerra Civil e que empeza nos anos 50 e tantos, sobre todo en América, a rexurdir e a crear, pois con novos escritores e escritoras tamén, empezan a crear tamén o tempo seu de, sobre todo, poesía. Nos tiñamos nos anos 60, pois o que o fascismo considerou que non era perigoso e era folclorizar, no sentido negativo desta palabra, pois toda a música e a danza que había por historia, a veces moi interesante neses momentos. Por lo tanto, o que faltaba era un tipo de axeitamento a ese momento en que esa poesía e esa canción tivese unha voz de rebeldía. E de aí nace a canción galega. Pero nace ao mesmo tempo en toda Europa, tanto en Irlanda como en Bretaña, como no mesmo Portugal, empezan a aparecer cantantes que unen esa poesía de protesta ás ansias de liberdade. E así nos escoitábamos naquele momento a Luís Ilía en Portugal, ou escoitábamos a Alan Stivell, escoitábamos bretóns, irlandeses, e ese reflexo dase de unha forma moi rotunda e como é histórico en Cataluña. En Cataluña nace a nova canción catalá e aí eses cantantes propiamente catalás, homes e mulleres, teñen inmediatamente un reflexo en Galiza no que é sobre todo masculino. Bueno, é un momento moi bonito esa explosión, sobre todo porque logramos que un país empezara a cantar da forma máis actual posible, distinta a que se daba hasta aquel momento. E que eses novos cantantes que aparecían, pois tivesen xa unhos textos impresionantes, dunha calidade moi grande, dunha beleza realmente profunda, e que eses textos, unidos á música que se lles puxo naquele momento, bueno, fixéronse realmente populares, falando sempre de sectores da población incluso minoritarios. Hai que pensar que a dictadura naquele momento era forte e todo iso estaba moi perseguido, sobre todo xa tamén o idioma, como está neste momento de feito real. Eu vivía iso en Madrid dunha forma moi absoluta. Ali veu nun momento determinado o Miro, Casabella, o que fomos a aplaudir pois un sector que nos
formamos en Madrid, pero con esa contradición de ver como era o noso país realmente e que representaba Madrid na nosa cultura. E en Madrid fíxose a través do Clube de Amigos da UNESCO un grupo moi interesante que hoxe sigue batallando moito aquí no noso país e con moita forza. Nos primeiros tempos soaron en galego temas da Revolución Centroamericana, cantos ao Che, poemas de Violeta Parra e logo de Elisa Serna, Julia León, Luis Pastor, e despois de Víctor Jara, Quila Payún, Silvio Rodríguez ou Pablo Milanés. Cantábase o Venceremos Nós e empezaba a soar o himno galego. E moi axiña, os repertorios dos novos cantantes estiveron formados por cancións baseadas en poemas de Manuel María, Lois Dieguez ou Celso Emilio Ferreiro. Empézase a falar da nova canción galega, e dela supoñíase que tamén formaban parte Julio Iglesias, Andrés do Barro ou Juan Pardo, que aproveitaron o tirón dos temas galegos e en galego e deron pulo ao fenómeno nacente e mesmo eco ao movemento da canción galega a escala do Estado español. Eles eran a cara amable da nova canción galega de cara ao exterior e de cara aos organismos oficiales que miraban con todas as reservas á canción galega e aos cantores e autores galegos que non se contentaban con cantar fermosuras e ledicias e afondaban en temas laborais, sociais ou políticos. E por iso as actuacións dos nosos cantores estaban fortemente condicionadas polas obtencións dos permisos pertinentes, sufrindo prohibicións de textos e recitais. E o máis importante de todo aquilo é que foi que empezamos a moitos facer canción galego e co tempo, pouco a pouco, eso foi evolucionando e xa se empezou a facer canción galega. Foi unha época moi ilusionante porque dos cantores pois íamos tamén moito da mao dos poetas. Había un colectivo moi ilusionante, todo o mundo contaba, todo o mundo aportaba, pero xa cando chegou a transición foi un pouco sálvese quen poida, cada un foi polo seu lado, e ao final eu sí que sinto unha certa sensación de fracaso, no sentido de que, ainda que, bueno, todos tratamos de progresar individual e colectivamente no aspecto individual, pois, bueno, eu penso que cos compañeiros, amigos cos que falo non temos queixa, pero no aspecto colectivo moitas das cousas que pensamos que poderíamos conseguir pois non foron a ramo. E penso que ainda, en vez de ir para adiante, pois que recuamos nestas últimas décadas. Ainda que, pois, con pactos así moi extraños, chegou a autonomía, chegou un goberno autónomo, pensábamos que iba a ser esa liberación total e que íbamos a ter a nosa cultura totalmente, podría realizarse, podríamos ter un idioma xa totalmente establecido, pero, bueno, as circunstancias pasaron e non foi así, polo que vemos ahora no presente. Esmorece Voces Ceibes no ano 1974, teñense dadas varias razóns. Eu penso que a máis importante, quizáis, sexa que eran universitarios que, rematada a súa carreira, deciden dedicarse a ela. E así como, por exemplo, en Cataluña, os intérpretes da nova cançó se profesionalizan, en Lugo esmorece ese movimento. De todos xeitos, queda aí unha semente. Galicia foise poboando de grupos cantores en galego con nomes como Xocaloma, Saraivas, Arroda, Doa ou os lucenses de O Carro. E cantores como Viviano, Xico de Cariño, Bernardo Xosé, Xosé Manuel Conde, Xosé Manuel González Pilocha, Geino Guerol, María Manuela, Xoan Rubia, Luis Emilio Batallán, Quintas Canella, Pablo Quintana, Suso Bahamonde e desde o Bierzo a inmensa figura de Amancio Prada, con homenaxe á lingua especialmente afirmada nas figuras de Rosalía de Castro e Álvaro Cunqueiro. O 2 de marzo de 1975 foi unha data histórica ao celebrarse en Santiago, no pabillón de Santa Isabel, o primeiro Festival Folk Galego.
un festival no que comparecemos unha morea de grupos de cantantes, promovido desde, ata un certo punto, movimento, pero organizado por dúas asociacións culturais de Santiago, que eran o Galo e o Eixo, nas que eu tamén participaba. E no que confluímos toda unha serie de intérpretes do movimento popular da canción galega e de xente que non era. Por exemplo, Fuxen os Ventos e outros. Recordo perfectamente, cobráranse 5 pesos de entrada, 25 pesetas. Puxéramos cartéis por todo o país e houbera un cheo absoluto. Un cheo absoluto. Acabara como acababan as cousas, estas cousas moitas veces ali, que era con algunhas consignas e unha intervención da policía baleirando o espazo, e unha marcha sobre Santiago cantando unhas consignas, pero bueno, isto é extra musical, pero é cor da época, non? Pretendeuse celebrar un festival así no San Froilán daquel ano 75, e o asunto trascendeu á prensa local a xeito de cartas ao director, a última delas con 415 sinaturas, o que moveu o presidente da Comisión de Festas a porse en contacto cos organizadores Xosé Manuel González e Mini, aceptando a celebración dun concerto o día grande do Domingo das Mozas na Praza de Santa María. Pero 2 días antes da celebración, o gobernador civil chamou para indicar que non se podería celebrar, que quedaba suspendido, prohibindo que se divulgase a suspensión. A cousa era simplemente que o concerto non o iba a haber e sin noticias. E entón, efectivamente, non dixemos nada, non houve concerto, houve xente que se presentou na Praza de Santa María, sabémolo, non houve concerto e non quedou dese fanado concerto ningunha noticia, ou prácticamente ningunha noticia, non sendo a lembranza de algúns que participamos na súa promoción. Algún dos cantantes que iban participar nel viñeron a Lugo, viñera xente de fora, algunha xente da Coruña, amigos, acabamos nun prado que non sei onde era, non me acordo, cantando para eles, e foi todo canto houbo. Ao mesmo tempo, estáse creando tamén a estampa popular galega, na que os propios pintores, Patiño, o Pous, etc., están levando exposicións por todo o país, exposicións pois combativas, nalgún caso prohibidas, como foi unha que fixeron en Monforte, que protestamos un pouco manifestándonos pola rúa, precisamente cos carteles que se expoñían. É dicir, que foi un movimento moi interesante. Pensemos que aos 2 anos, 3 anos, o movimento explosiona dunha forma política a través dunha loita sindical e dunha loita xa organizada realmente nos anos 60, o que está ocurrindo e nas distintas expresións políticas, social, cultural, etc., é conseguir a voz e empezar a organizar esa voz. Ese resultado é o que de algún xeito temos hoxe. Resultado importante, porque se non houvese a Voces Ceibes, a nova canción galega, todo o que se batallou naquele momento no plano cultural, unha explosión tamén de poetas, de novos escritores, unha consolidación da nosa cultura escrita dunha forma pois bastante contundente. Se non houvese eso, non viviríamos este momento en que a canción tamén aparece, e con moita forza, quizá máis forza, cas mulleres. É dicir, nós neste momento temos unhas voces femininas que eu creo que son do mellor de Europa. Por certo, desprezadas e desaparecidas, na súa maior parte, dos propios medios de comunicación públicos de Galicia. Eu entendo que podía máis a reivindicación social con letras comprometidas que calquera, digamos, amaños musicais que se puderan facer. Ben, é verdad que viñamos do tempo da perfección das corais, Coral de Ruada, Toxos e Froles e moitos outros corais, non? Por eso que, insisto, que valía moito máis a iniciativa de reivindicación. Cando vai pasando o tempo, si é verdad,
de unha guitarra, pásase a 2 ou 3, as guitarras de 12 cordas, pásase a instrumentos electrónicos, e todo vaise perfeccionando, sí, é verdad. Pero entendo, do meu punto de vista, que aí comeza precisamente a perderse posiblemente aquela maxia reivindicativa que, insisto, con guitarras, logo, naturalmente, incorporáronse os instrumentos tradicionais galegos aos grupos folk, que lle chamaban daquel momento, pero como comenzo, insisto, dende o ano 67 aos primeiros anos 70, as guitarras eran protagonistas, pero, por certo, tamén hai que dicilo, o empeño do crego Xesús Mato a hora de que esa calidade musical si tivera o seu contido. Fuxen os Ventos creo que o tivo. Un grupo que ata entón se chamaba Folk 72 conseguiu o 23 de outubro de 1972 o primeiro premio do terceiro cancioneiro das San Lucas co tema Fuxen os Ventos, do que era autor de letra e música o crego e musicólogo lucense Xesús Mato Mato. Fuxen os Ventos entraba na historia. Para as terras de Lugo e para todo Galicia, a aparición de Fuxen os Ventos supuxo a consecución da maioría de idade da canción galega, tanto pola súa difusión como, de xeito especial, pola súa raíz no pobo, con investigación de temas tradicionais, pola súa conciencia de grupo ao servicio dun país e dunha xente, como grupo representante dun pobo nun momento crucial no que a canción era, foi, moito máis que unha expresión de ledicia e de arte. Houve vida, houve unha eclosión de máis xente, de solistas, de certas orquestas que empezaron a interpretar temas en galego. Os Tamara, xa digo, os players, os trovadores, os sprinters, onde estaba Miguel, o home de María Manuela, eu que sei, a Orquesta Trébol e moitos outros montaron pezas coas que remataban as súas actuacións, normalmente ás tantas da mañá tocaban esas pezas ou algunha peza tradicional galega. Era, xa digo, unha ocasión, un momento, pero apareceron tamén figuras que iban a abrirse camiño, moi lenemente aqueles de Voces Ceibes apareceron nun ambiente estudiantil, nun ambiente político, transgresor, que interesaban, promovidos posiblemente por textos de Manuel María, Celso Emilio, Lois Diéguez, Salvador García Bodaño, o mesmo Darío Xoán Cabana, o Xesús Rábade, e moitos outros propiciaron temática, para facer cancións e para sair nos concertos dentro dun ámbito de música contestataria. Folk 72 é o xerme de Fuxen os Ventos. Fuxen os Ventos, como ben é sabido, chamase tal por esa canción que compuxo quen daquela firmaba como un alcume de J. Cabo de Vila, que non era outro que Xesús Mato, o Padre Mato, que compuxo a canción Fuxen os Ventos. Para que? Para levala ao Festival das San Lucas de Mondoñedo no ano 1972. E unha das cousas máis fermosas que tivo Fuxen os Ventos, ao meu entender, a parte da súa propia aportación histórica á música, foi a visita a milleiros, poden ser milleiros, de lugares de toda Galicia, para recopilar os teleclús, os célebres teleclús, actuando por eles, as aldeas. Lembro unha actuación moi peculiar que foi en Folgoso do Caurel, cando posiblemente as autoridades de Folgoso baixaron por primeira vez o pueblo limpio e llano daquela para ver a actuación empolincados nunhas mesas que nos puxeran no colexio de Folgoso. A grande virtude de Fuxen desde o punto de vista musical e humano debe ser un home, que é Xesús Mato. Un home que respeta os individuos, respeta a Fuxen como grupo e que sabe, como home maior e home moi preparado, sabe como encarrilalo. Dicir, Mato lévanos a teleclubes e aí mamamos, aí remamamos outra vez do que xa foramos, pero do que nos tiñan sacado por teremos estudiado en Lugo, por estaremos na capital.
Mato sábenos meter no ambiente das cancións tradicionais. Mato ensínanos polifonía. E a partir de aí, fuxen camiña. E Mato dice, ide predicad por el mundo. É dicir, Mato desvinculas hasta certo punto. Eu sigo dicindo, non me doi en prendas, os primeiros anos de Fuxan é Mato. A etapa dourada da música popular foi nos anos 70, 80. Realmente foi aí, e tamén foron fundamentalmente, sin darnos conta moito do que facíamos, naceu de Fuxan os Ventos, que collemos na idea central, era esas prisas en recoller todo o que había. Démonos conta de que había moito que recoller no povo que estaba sin traballar. Pero entonces Fuxan os Ventos, unha da filosofía, punto fundamental, era precisamente ver esa riqueza que tiña o povo, que experimentaran sobre todo eles mesmos, que experimentaran mesmo músicos, que pasaron por Fuxan os Ventos. A riqueza que había aí foi a que nos entusiasmou, empezamos a recoller sin parar, non solamente a recoller, senón tamén a divulgar, dunha forma digna, a través dunha música dun grupo como foi Fuxan os Ventos, depois sería a Kenya quen seguiu o espírito de Fuxan os Ventos, para recoller todo ese gran material. Eu sempre digo que para min Fuxan foi unha ilusión grande, como toda ilusión chega ao seu momento en que se rompe por distintas historias, por distintos modos de pensar, por non ser quen de dixerir os aconteceres. Eso pasou 10, 11 anos despois. Fomos camiñando, cada un foi facendo o seu sitio, cada un foi amoldando o seu pensamento, acomodando as súas ideas. Fuxan foi esa ilusión perdida en 10 anos, porque se someteu ás ansias de mercado, ao consumismo, ao silencio que propugnaban outros. Os que non estábamos de acordo marchamos, Mato marchou un pouco antes, Mini e Mero tamén marchamos, e bueno, Fuxan, que fixo Fuxan? Fuxan abriu camiños novos, se queira reconocer ou non que tamén hai que sair ao paso dos que elaboraron historias da música galega e tamén silenciaron a Fuxan os Ventos e a grupos que, como a Fuxan, fixeron o seu labor importante. Fuxan tiña os resortes necesarios para aquel momento, tiña contestación e tiña música, tiña a linguaxe da música do país. E tiña tamén as formas modernas. As formas modernas era a nosa xuventude, eran guitarras, era unha polifonía simple, menos complicada que a dos coros, unha polifonía áxil, e tiña letras. E tiña infantilidade non, tiña, como lle chamaría, o principio, tiña frescura. Entón, chamáballe, non facía analíticas políticas demoledoras, senón que iba ao corazón, é dicir, tiña sentimento. E entón, eso eran os ingredientes necesarios para que nese momento explodise, porque en Cataluña pasaba o mismo, de outra maneira. E aquí xa había caldo de cultivo, porque nós evidentemente coñecíamos música de Voces Ceibes, nós estábamos vivindo aquí, pero tamén coñecíamos a Juan Pardo, e a Anduriña, e la charanga, e coñecíamos a Tamara, e coñecíamos un montón de cousas, pero collemos ese camiño. O Fuxan do que eu falo é o Fuxan hasta 82, non falo do outro Fuxan. O outro Fuxan non me interesa. Pero o Fuxan de hasta 82, si algo ten como bandeira, é iso. Nós enchiamos onde queríamos, íbamos onde íbamos. Éramos pechados, certamente, pero había un grupo enorme de colaboradores con nós, curas, mestres, revolucionarios, e nos igual. Nós tiñamos contactos con todo Dios. Esta é a realidade de Fuxan. E iso é o que non nos perdonan, porque nós dábamos leña á dereita e á esquerda. Cancións como Sementeira, A Saia da Carolina, O Aradiño de Pau ou O Carlo fixáronse na conciencia popular como gravadas a lume e pasaron a formar parte das lembranzas e vivencias de varias xeracións. Nunca nos consideramos ídolos de nada, nin estrelas de nada, como para acuñar verdades eternas. Pero, é dicir, eu sentíme moi mancado, igual que Mero, sobre todo cando nos despreciaba dicindo que éramos didactistas. Sí,
Nos aproveitamos a música para facer, non política, sino para facer desagravios, para mostrar, decir, é aquí o que temos, é aquí o que nos mostraron e o que nos mostramos. Sin embargo, estou cansado de ler historias da música galega que non parciales, que non nomean, pois eu vou non decir, o grupo máis importante desa época. O grupo máis importante con moito. O grupo que tanto ti entrabas nun taller e o pinche do taller, igual o jefe do taller non, pero o pinche do taller tiña unha cinta de Fuxen. Ti ibas e os camareiros dos bares tiñan unha cinta de Fuxen. Igual os universitarios non, pero a xente do común, sí. Mancaba que non estuvera escalado, polo tanto, poucas entrevistas, polo tanto, poucas noticias de Fuxen, pero Fuxen vendía discos a mazo, pero Fuxen enchía lá onde iba. Pero Fuxen foi o primeiro grupo que tuvo narices a plantarse nun escenario, no medio dunha festa, ás 12 da noite, a falar en galego e a cantar en galego e a dar caña. Eso non se vira hasta daquela, hasta o 77, 78, nos empezamos daquela. Cando ainda nos miraba a Policía Secreta, a BPS, que ainda había, cando ainda nos miraba e nos vixiaba. Eu tive a sorte de acompañar a Fuxen os Ventos a primeiros dos anos 80 a París. Deron 2 recitais e fomos á Casa de Galicia. Andaban ali, era polo Antroido, e andaban preparando chourizos, cimos tamén, e cachelos e lacos, non? Pero chegar Fuxen os Ventos á Casa de Galicia foi como un aire que chegou de Galicia directamente a París, e como se fosen deuses, acercábanse a eles, tocábanos. Non sei se por aquelo de que os galegos decimos non creas o que vexas, pálpao. Entón, era a caricia de ben vida que recibían tamén as nosas xentes fora de Galicia, neste caso en París. E cando o grupo sufre unha crise que para algúns é de éxito e para o grupo de identidade, sepáranse os cabezas visibles, Mini e Mero, e fundan a Quenya, vese ata que punto a canción pode ser vehículo para fondas mensaxes de autoafirmación, de vivencia en común, de conciencia de patria. A Quenya nace resabiada, é dicir, a Quenya nace da man de dous que xa se queimaron e que xurden dunhas cinzas, directamente desas cinzas. E entonces a peneira sabemos que non pode ser exclusivamente musical, senón que ten que ser tamén ideolóxica. Mais que ideolóxica, eu diría, porque o de ideolóxica ten unhas connotacións pexorativas, pero de sentimento. É dicir, na Quenya ten que entrar xente que teña o sentimento perfectamente luído, que se seipa o que quere e que se acomode tamén, que busque o seu espazo. E entonces eso non é doado, pola Quenya xa pasou moita xente a día de hoxe, e moitos non souberon recoller o testigo. O testigo é, pois, facer unha música tradicional ben feita en dignidade e facer unha música de autor que saia á defensa do país, á defensa contra os lobos da noite que siguen estando por aí. A Quenya parte de experiencia e a Quenya está nun contexto sociopolítico absolutamente distinto e entonces como tal responde. A Quenya empeza de pequeniños, empezamos de cero e tiramos para diante, non sabemos a onde imos, pero non temos presa tampouco. Vamos, camiñando pouco a pouco. Hai algo que nos marcou desde Fuxen, ou posiblemente xa desde antes de Fuxen, pero desde Fuxen, e é o servicio a este país, o concepto que nós temos deste país. E o concepto que nós temos deste país é a xente. A xente deste país mergullada nunha paisaxe, nun patrimonio, todo eso, pero é a xente. Entón, o que nos move é iso, a herencia que nos recibimos. E a herencia que nos recibimos foron aloumiños frescos, foron cariños, foi cultura. E entón non renunciamos, a pesar dos pesares que veñan, que vayan, non renunciamos a eso. E seguiremos dicindo o mismo que facíamos con Fuxen, donde, cando e como nos dé a gana, e cunha absoluta bandeira de liberdade.
A canción galega renacida nos anos 60 e 70 foi un vehículo esencial para a difusión de ideoloxías políticas que daquela non podían expresarse de outro xeito. E houbo canción conservadora, e houbo canción de centro, e houbo canción nacionalista. Galicia daquela comezou a cantar libre, por libre. Por eso decimos que daquela a matria foi canción, a patria galega foi canción. Se nos empezamos a mergullarnos na patria galega, a remergullarnos por culpa da canción. A patria galega vai ser a grande descoñecida, eu prefiro chamarlle matria, é femenina, é máis cariñosa, porque a matria podes hasta abandonala, sin deixar de querela. Galicia terá que ser, algunha vez, autosuficiente. Porque é que se non estamos vendidos, estamos vendo como pouco a pouco se vai desmantelando. A patria terá que seguir sendo canción. E ademais cunha ventaxa, hoxe en día hai cantidade de xente moi boa cantando e tocando, e sabendo o que fai, con moitísima dignidade e con moita técnica. Tamén hai moito larpeiro, moito lurpio. Pasou casi medio século desde a febre do 68 no mundo e en Galicia. Pasaron 4 décadas do histórico Festival Folk de Santiago. E aquí estamos, en pleno século XXI, en época de aparente resistencia do idioma galego, da canción galega, fronte á invasión das tecnoloxías, dos novos medios, da globalización, tentando albiscar o que queda daquela fervenza político-musical e como vai ser o canto desta matria no decurso deste século. E a principios dos 90 asistín tamén a un concerto, neste caso de Milladoiro e de Chieftains en Castrelos, en Vigo. Andaba por ali Pilocha e Antón Seoane pediulle que subise ao escenario. Cantou o Alecrín e unha amiga que tiña o meu carón dixo, pero así con embeleso, non? É como a rezar. Bueno, pois eu penso que esta xente foi recibida polos galegos con devoción. E así se vai formando a historia, con contradicións, con batallas, con acertos, con desacertos, pero o interesante é que viva, que eso sea un sistema vivo que este sempre na rebeldía, porque son tempos en que quizá necesitaríamos que eso se repetise un pouco actualizado a hoxe, porque a democracia non pode estar no salón dunha casa mentres fora do salón todo o mundo sufre. Así que os anos 60 son un orgullo para todos e todas as que naquele momento participamos, porque de algún xeito conseguimos deixar unha semente que neste momento está así, subindo e baixando, pero que, por suposto, é obriga de todos e todas consolidar como galegos e como galegas. Pois realmente foron que en Galicia, sobre todo, a través de programas e da mentalización da xente e con moita participación, saliron un montón de grupos que realmente, con Cuxan Orbentos na música cantada e Milladoiro na música, diríamos tocada, instrumental, pois realmente enriqueceuse a Galicia dunha forma extraordinaria. Temos que felicitarnos en Galicia de que dispoñamos, quizás seña a comunidade autónoma que máis riqueza ten no sentido musical. Penso que habería que recuperar eses aspectos solidarios de algún día e traballar todos por xunto. E darlle tamén unha resposta adecuada a certa xente, multitude, xente de moita valía que hai na nosa terra, porque nós temos moito... Bueno, hai unha palabra que se usa moito na miña terra, que por outras zonas non a escoitei, que é a de alleiro. Os galegos somos moi alleiros. O de fora parecenos o máis importante. E cando en todas as manifestacións, en todos os actos da nosa vida, parece que tal e como facemos nós, sin ese toque de sofisticación que lle pode dar con formas alleas, non serve para nada. Eu
cando falo con xente do ensino, os rapaces que estudian, digo, pero que pouco, que escaso coñecemento teñen do noso. A nós negábanno, eles que teñen acceso non llo dan. Hai un momento, ahora, donde a música está un pouco, digamos, apretada, non? Está encorsetada. Pero, bueno, para min a esperanza é moi boa, non? O sea, moi boa porque a formación está aí, a calidade da xente, se ve que nun momento determinado houve unha explosión, unha eclosión, e que saliron músicos moi bons, siguen aí, siguen tendo a súa historia como músicos, e poden aparecer en calquer momento, se non eles, pois alumnos deles ou xente que aprenda con eles, non? E isto é fabuloso, non? Que un país, o sea, aquí había grupos por todos lados, ainda hai grupos por todos lados, músicos, intérpretes, cantores, hai de todo, non? E para mí me parece moi positivo que, nada máis que co feito de sair e tomar conciencia de cantor, de un tío que sale a cantar, unha señora que sale a cantar a un estiario, a cantar en galego, pois eu non lle miro máis nada de momento, non? O sea, só lle miro que canta en galego, que se sente identificada co idioma de un país, dunha terra, non? Que nos fai identificarnos como galegos. Pois queda pouco. Queda moi pouco e penso que son benévolo ca actuación. E por que digo queda pouco? Pouco novedoso, porque sí é verdad que persoeiros como poden ser Mini e Mero ou a Kenya, mesmo Fuxan os Ventos, que ten algunha actividade basicamente discográfica, pero desapareceu prácticamente todo o demais. Sí quedan algunhas reminiscencias, insisto, moi pouquiñas, e entendo que é unha mágoa. É unha mágoa porque aquel espírito xa non só era musical, que era moito máis, era de colectividades, eran, insisto, reivindicativas, e penso que os tempos son e deben ser tan reivindicativos como foron naquel momento. Esmoreceron os festivais, esmoreceron os colectivos, esmorecen os propios cantantes, está aí Miro Casabella, que de novo volveu xurdir de alguna maneira, cos anos xa encima, evidentemente, Viviano facendo das súas cousas musicalmente, grupos posteriormente como Brad de Sarria, pero ao meu entender a música galega actual necesita unha revisión, primeiro unha revisión e un posterior traballo moi a fondo para volver a cadar niveis como os que tivo dende finales dos 60 hasta até ben entrados os 70. A música galega tamén, esa parcialidade da que falamos, tuvo por parte dos organismos oficiais sempre moita condescendencia, non con aqueles que deron a cara, senón cos que se someteron ás políticas temporais de quen gobernaba. Nesa dinámica ainda están agora e perxudican gravemente a montóns de grupos de rock, a montóns de rapeiros, a montóns de punkis, a montóns de xente que está nas asociacións culturais intentando facer, pois, un coñecemento, divulgar un coñecemento da música tradicional, da danza galega, de todos os modos de expresión da cultura, e que siguen, se non se someten ás dinámicas dese partido que goberna, siguen sendo rexeitados e que gozan de todas as portas pechadas, como nos pasou a nós durante moito tempo. Decadencia que se produciu nos últimos anos e que en boa medida entendo que se debe por unha banda a crise económica e por outra banda ao abandono desde o ámbito de xestión política da promoción e do apoio a esta expresión cultural. Entón, non é que non haxa música en galego, hai hai grupos novos de distinto tipo. Tal vez destaca moito máis neste momento o que é o ámbito de correntes máis actuais, como o rock de sempre, ou o hip hop e outros, que non o vello folk no que eu máis ou menos estaba inscrito. No ano 78, ou 79, ou 80, decir así, reclamamos por galegos aos nacidos na Lameira, aos que na dorna lixeira rincan peixe do mar, aos que na andamio no xun que teñen o progreso escravo, aos que tronzan co arado a terra para facer pan. Isto é unha afirmación política. E isto jode a un montón de xente. E jode, sobre todo, que non esteñamos abandeirados en ningún partido político, porque nós sabemos moi ben o papel que estamos facendo. Eso é o que non sabe Fuxan no 82, por iso racha.
pero nós sabemos moi ben o papel que xogamos. Sabemos moi ben que temos que ser o acicate dun pobo que está quieto, un pobo que o aquietaron durante a Guerra Civil a base de sangre e balas. E punto. Entonces, é por eso polo que Fuxen nestes momentos non sale en ningún sitio, e é por eso polo que a Quenya tampouco. Porque a Quenya, queiras que non, é unha continuación desa afirmación. Desa afirmación que nós xa non podíamos facer no ano 82 porque Fuxen non estaba disposto. O futuro da música galega depende de que se fagan as cousas ben feitas, algo que nunca se fixo. Os estudos que hai feitos da música en calquera etapa obvian e silencian moitas cousas. Eu, por exemplo, hoxe quixera aproveitar para contarlle ao meu amigo Antón Seoane que foi culpable de algúns estudios que se fixeron da música galega, dicirlle que obviou, silenciou moitas cousas que non debera. E, bueno, en honor a xente que non lle pode respostar, dicirlle que aquelas manifestacións que no seu día fixo en contra dos cantautores que non ten dereito nin hoxe a facelas. Os cantautores, todos, utilizamos a palabra por algo máis que sae do pentagrama e entonces deixamos de ser neutros. Afirmámonos con esa palabra e o cantautor faiselle moi complicado ter que afirmar en riba do escenario e que quede aínda así grabado o que el dixo. Decíalle e contestáballe Isaac Díaz Pardo un día en Radio Nacional e decíalle: Milladoiro que toca, puido tocalo cando vivía Franco, pero os que cantades non podíades cantar o que cantades cando vivía Franco. A diferencia notoria, mentras non contextualicemos a verdade, mentras non contemos que aquí fomos moitos a arar polo mesmo camiño, uns dando máis a cara que outros, pois non hai nada que facer. Seguirán salindo lugares, anécdotas, xente que pasa pola música galega, pois, un ratiño nada máis, queimados na loita, Miros Casabella, Quintas Canella, Pablos Quintana, moitas veces queimados porque non se reflectiu a súa importancia para este labor conxunto que ven sendo unha dimensión imprecisa da cultura galega relativa á música e á palabra. En canto aos silencios con respecto a toda esta cousa, habería que facer, a toda esta cousa non, a toda esta música, habería que facer fincapé nos corifeos de toda esa xente que silenciou. E entonces existen estudios da música galega que non citan a Fuxan os Ventos, nin a Quenya, non existimos, e moitos outros grupos que, como a nós, por utilizar a palabra, nunca foron citados. Por exemplo, estudios dun tal Estévez e Forcadela, que nunca se dirixiron a nós, nunca nos puxeron, non constamos, e si deron pábulo ás palabras de Antón Seoane e algún máis que se defendeu por detrás de instrumentos, pero que nunca dixeron nada, nin da afirmación de país. E entón hai que dicilo. É unha tarefa de resistencia, evidentemente, porque son moitos os que negan a veracidade desta matria, non? Pero nós somos conscientes desa resistencia e dese ataque. Nós somos ofensivos. E evidentemente colaboramos co paso, cos grupos nos que estuvemos, eses grupos colaboraron a afirmar un pouco máis o idioma, a afirmar un pouco máis a terra, a afirmar un pouco máis un montón de cousas. No tocante a que pintamos nestes momentos na música, pois temos un peso moi grande encima. E é que hai unha serie de xente punky, roqueira, tradicional, que nos consideran os mestres, pobres de nós, que seguimos aprendendo, pero consideran os mestres, eu supoño que polo exemplo, non? Polo cativo exemplo tamén, porque para nós é un placer, pero non sei por qué, porque ás veces as palabras en nós resonan de outra maneira, polas canas blancas, porque os tablados que pisamos son familiares, entón sentímonos cómodos, non sei, pero acojona realmente estar en Pardiñas como este brao, pedirlle a confluencia masiva que hai abaixo que cante con nós irmãos e ter que mirar para outro lado porque sintes o campo cantando a canción e emocionaste e revéntate por dentro, positivamente, pero revéntate.
ou estar nun concerto calquera e ver cancións que non estrenamos aínda en disco e que a xente sabe, a xente nova, a xente de 18 anos, de 16 ou de 20 ou de 30. Entonces eso pésanos en plan responsabilidade, pero é unha verdade. Condicionamos, non sei. Xa que en tempos de resistencia estamos, poñamos punto final a esta lembranza ou memoria histórica de cando a canción galega empezou a ser nova, coa banda sonora da Declaración de Resistencia Racial que a Quenya proclama. Imos estando por aquí. Imos estando por aquí, levamos séculos aquí, neste sen norte, con esta fala e este ser, con este eterno escurecer, con esta noite. Vimos do fondo devagar, sen intención de renunciar ás madrugadas, e seguiremos por aquí, eternamente por aquí, fato de mente saluada. Pois procuramos unha luz, a nosa historia, esa luz que non se apaga. A luz de ser chegando a ser un camiñar de pobo e fe en alborada.